Por todos é sabido que se trata dunha noite na que se producen numerosas trasnadas, sobre todo co mobiliario urbano. Para evitar que isto ocorra, a maioría dos concellos xa toma medidas de control ante posibles incidencias que se poidan producir. É o caso de Rianxo, que reforzou o servizo desta noite da policía local, cunha dúcia de axentes. E ben que fixo falla. Os municipais tiveron que desplazarse ata Campo Maneiro, en Taragoña, alertados pola presenza dunha pá escavadora facendo estragos no campo da festa. Fora acollida prestada nunha obra en Bealo, a uns 5 kilómetros aproximadamente de onde apareceu. Supemos xa a hora que foi sustraída na localidade de Boiro e trouxeron hasta aí. Un testigo veu os feitos, nos avisou. E, bueno, temos identificadas unhas persoas que iban nun vehículo que poden estar implicadas nos feitos e estamos, investigando o asunto. Non foi o único incidente. Os axentes tiveron que perseguir tamén durante uns kilómetros a un vehículo pola autovía que esquivara previamente un control policial. Este condutor tamén non fixo caso ás órdenes dos agentes, ás señales luminosas do vehículo policial, accedeu á autovía durante a persecución, puxo o vehículo sobre uns 180 km/h aproximadamente, adiantando a numerosos vehículos. Finalmente desistiu da súa actitud e pudo ser interceptado como a 2 km de acceder á autovía. Unha vez que foi interceptado, se lle fixo a proba de alcolemia e deu resultado positivo, duplicaba a taxa máxima permitida e foi denunciado administrativamente tanto pola alcolemia como polo resto das infraccións que cometeu. Tamén resultou mal parado outro condutor, o que os axentes chegaron a denunciar ata 3 veces. Foi identificado visualmente e tramitáronse denuncias administrativas pola condución temeraria e máis por non obedecer as órdenes dos agentes, porque douse a fuga e incluso dispós posteriormente tamén foi denunciado na Praia da Torre por un estacionamento indebido nunha parada habilitada para persoas discapacitadas. Durante a noite tamén se produciron incidentes no paseo marítimo, coa queima de papeleiras e destrozos na escultura da Santa Compaña, de Nuco Losada.